Ola, son Eduardo, presidente da Gale. Con este vídeo quero animarte a lanzarte a falar galego, a lanzarte a falar e a escribir galego, a usar o galego en toda a tua vida persoal, non? Porque podo asegurar, e penso que non son eu o único, poden asegurar moitísimas persoas, que é un dos pasos máis rápidos, máis eficaces e máis fáceis, aínda que en principio te poda dar un pouco de medo, falar unha lingua que non tes o hábito aínda, mas é un dos pasos máis fáceis para de repente acordar despertar con moitísimos máis amigos, con moitísimos máis países que visitar, con moitísimas máis expectativas vitais, con moitísima máis oferta cultural. Na Galiza podes asegurar que é un paso incrível, non? E entón telo que dar cuanto antes. A min aconteceume unha cousa parecida en Valencia, non? Porque foi onde tiven o meu primeiro traballo. E ia estar ali só 5 anos e ao principio dubidaba. Bom, lanzareime a falar valenciano, catalán, non? O que como lle chaman ali chamanlle valenciano ou non, e ao final dei ese paso e podes asegurar que é algo de que non me arrependo. Agora ollo para atrás e digo, meu Deus, se non tivese dado ese paso, cantas cousas perdería. Bon, pois nada, moito ánimo e faino xa, neste Día das Letras Galegas.